Vale, hola, hola, ¿qué tal? Moi Ó, boas, un, dous, tres, escoitote, catro. escoitote bastante ben. Que pasa que, bueno, por momentos hai unha chicharra de fondo que sube. Pois... Eso non debería estar quitándose co trebello novo. Sí, pero, a ver, dime agora se... Que pasa que eu non te vou escoitar se te muteo agora. A ver, está Vou, baixiño. vou te mutear a ti un momento, dime se... Díxete 10 segundos e volvo a abrir. Vale? Vale. Que? Escoitase moi de fondo, moi baixiño. Hai aí algo, pero Pero baix, agora que muteei esos 10 segundos, cambiou algo ou non? mellorou algo, sí. Vale. É que non sei... Hola, hola, un, dous, tres... Fala ti Hola, un pouco. hola, que tal? Hola, hola, un, dous, tres. Hoxe rematei o libro 2666, un libro bastante tocho, pero gustoume moito. Un acto a destacar es que un día, como yo leo desayunando, me cayó el café con leche encima del libro. Entonces manchóseme todo. Pero bueno, épica. Esto le da épica. E nada, agora teño xa outro para ler, pero mercareme outro deste tío, de Roberto Bolaño, que me molou bastante. E agora voume ler un libro de Ana Pacheco que teño aí ao lado. Nada, moito máis pequeno, claro. Estou aquí con el brancho. Hola, hola. Hola, que tal? Vale, unha vida que eu realmente... Fala aí un pouco máis. Hola, que tal? Un, dous, tres, catro, cinco, seis. Baixa un pouco sala, por favor. Hola, hola. Un, dous, tres. Hola a todos. Pois la tasa turística, hai persoas a las que les parece que el turismo no les aporta nada y otras que saben que a su pueblo sí le aporta mucho. Parece que... Vale. Sí. Hola, hola. Ei, ei, ei. Hola, hola. Un, dos, tres, sí. Ei, ei, ei. Hola, hola. Silencio. Agora mesmo é o momento no que menos ruido hai. Agora mesmo é o momento en que menos ruido hai. Sí, Vale, o que fixen foi baixar un pouco os faders do propio OBS. ajá, Subín de mesa e sí, baixei de os de aí, pero bueno, o teu navegador non debería afectarte a ti, xa, pero si o meu. O meu baixei no de OBS. Eso foi o que fixe. xa. Así subo, teño máis poder para subir en sala. De feito, eu aquí en sala tampouco me escoito moito a min mesmo. Hola, hola. Agora subiño un pouco e baixei un pouco máis en OBS. Vale. Escoitas ben, ti? Sí, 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 é o mellor momento. Está un pouco alto o teu. Vale, pois, tío, igual hai que chamalo e dicirlle, mira, está nos dando moitos problemas. Eu diría tamén agora a milonga esta de que agora que estivemos facendo probas e tiñamolo ben, pero que hoxe as probas non nos deixaba non entrar. O que lle dicimos? Eu diría que Bueno, que nos dá problemas. sí, que nos deu problemas, que vamos máis cómodos co Ninja, que non cambia tanto e vamos co Ninja, non deixa de Que ser. moi sinxelo, que eu sí que lle diría que habería que facer polo menos unha proba con un de Brasil e outro Xa, de Colombia. xa. Vale, pois voulle escribir. Vale.
Vale, corto isto. Cortamos aquí. Veña. Vale.